todo para os amantes do esquí. A ti gustache esquiar? Eu non sei, gustaríame esquiar, pero como non sei, pois non me atrevo ainda. Bueno, eu tampouco sei moito, pero desde logo os que sabedes debedes estar máis que contentos, porque volo adiantaba antes, xa abriu a estación de Manzaneda, deronse todas esas as condicións idóneas para poder facelo, e bueno, xa vimos moitos, decenas e decenas de usuarios, Rocío, pois desprendéndose por aí por esas pistas, 15 kilómetros de pistas, nada máis e nada menos, e viamos aí tamén a nosa compañeira Carlota, que tamén foi desfrutar hoxe do día e levou algunha que outra caída. Desde logo, os nosos compañeiros, roupa ben quentiña, a zorra, os esquís e a desfrutar, e fixerno do lindo, mirade para aí. ¡Ah, que estos son os frenos! Queda inaugurada a tempada de neve en Manzaneda! ¡Otra vez! Bueno, así pa que necesito zorra. Veña, imos traballar. CEO, entrepreneur, born in 1964, Jeffrey. Primeiro día da apertura da tempada, entendemos que vai ser, ou procuraremos que sexa larga. A xente está ansiosa. A verdade que sí, a neve está espectacular. A neve está espectacular porque está polvo dura, non? É que esta sensación. Correcto, Que esta cousa de que esteña así como de neve, pero que hai firmeza, polo tanto. Canto tempo credes que va a ter que esperar para subir? 20 minutiños fácil. Pero bueno, esto no se suele mirar, ¿eh? El año pasado, una semana así que pillamos de nieve así, pero por aquí cerca es lo mejor que hay en este tiempo, vamos. ¿Vamos? ¿Pasamos? Aurelio me quiere quitar los esquís. Telecadeira principal de Cabeza de Manzaneda. Cantos kilómetros? 1,6 kilómetros. Cantas pistas traballadas hai a día de hoxe en Manzaneda? Ahora mismo 19. Que claro, cantos meses o ano está aberto Manzaneda? Pois o ano pasado 32 días, o anterior 7 semanas, dependemos, somos de... No, hai que aproveitar cando está, Correcto. E chegamos 1.700 metros de altitude. Mira, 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 todo blanco. Primeiro día en Manzaneda. Primeiro día, para min primeiro na vida. Tanto para facer esquí como para facer snowboard, da igual, o único que hai que ter é ganas. Que te parece a ti Manzaneda, entón? Primeiras impresións. É moi bonita, unha das estacións máis bonitas, sí, sí, sí. Hai que vir protegidos porque esto da neve parece que o sol e tal, pero hai que botar crema. Antes de salir a casa, protección solar, máximo 50. Eu sempre digo o mismo, cando vamos á playa levamos toalla de protección. Cando vemos a neve hai que vir tamén preparados. Estades ben, non? Subamos unha cervexa, ofrécesevos algo. Unha cañiña. Unha caña, din, ese está máis a gusto. Indumentaria imprescindible. Pois, bueno, material duro que se chama de esquí, esquís, botas, un bon pantalón, se pode ser de Gore-Tex millor, unha chaqueta boa tamén, se pode ser de Gore-Tex tamén. Logo, po frío, primeira capa, segunda capa, terceira capa, capa exterior. E logo, o teño que decir, casco. É unha seguridade para ti e para os demais. Oh, quedaron quietos. Estades ben? Todo guai. Foise a luz un rato, pero agora volve, Mima, pero isto será normal. Pero ti que idade tes? 12. E ti hoxe igual venres tiñas outra cosa que facer. Sí, pero prefiero venir a la nieve. Hasta logo. Chao, chao, Víctor. Que guai. Un momento, al baixo, como baixamos vos? Bueno, de seguro que lograron chegar abaixo. E vai a envexa